As igrexas do Barbanza volven estar no punto de mira dos ladróns. Esta fin de semana, os templos das parroquias boirenses de Bealo e Macenda recibiron a visita dos amigos do alleo. No primeiro caso, tan só levaron un rosario e unha cadea de ouro, pero no segundo subtraeron pezas religiosas de alto valor histórico. E os caixóns abertos na sacristía e tal, pero bueno, despois en falta solo botamos un rosario na Virxen de Lourdes e unha cadena e medalliña de ouro na Virxen da Milagrosa. Despois, claro, estuveron nos petos, pero estaban todos vacíos. Miramos de que queden sempre vacíos. E parece que aquí na parroquia do lado de San Juan de Macenda, pois parece que xa roubaron uns objetos de valor, vamos, a parte de histórico, pois valioso tamén. En canto que, vamos, que era unha corona do siglo VIII, ao parecer, con materiales con algún diamante, estas cousas que non sei exactamente, porque esa parroquia non a levo, non sei exactamente o valor que podía ter. O párroco de Bealo lamenta os danos materiais que ocasionan, posto que para acceder á igrexa retiraron as reixas dunha fiestra, arrancando parte da pedra exterior. A veces é moito máis o destrozo sempre que fan que o que levan de beneficio. Vamos, caso que o destrozo, eles despois non se fan cargo disso. Xa a parte da pedra que romperon ao reventar a reixa, pois xa é un destrozo porque xa non vai quedar igual na esa poña. Entenden que son un branco fácil para os cacos, posto que as igrexas soen estar afastadas se non hai veciños nas inmediacións, polo que poden actuar con tranquilidade. Tras presentar a correspondente denuncia na Garda Civil, o párroco agarda que poidan dar cos autores dos feitos para evitar estes sucesos que se repiten xa con demasiada frecuencia. Eu ainda fui hoxe pola mañá ao cuartel da Guardia Civil e parece que están investigando, porque aparte tamén houve intentos noutras parroquias, en Abanqueiro, no Castro, que non conseguiron entrar. Fai 15 días entraron na iglesia tamén de Ofrime, San Martín de Ofrime, aquí ao lado do Usame, que é que levo eu. E logo tamén entraron na iglesia, na casa rectoral de Cespón, aquí ao lado, que, bueno, tampouco levaron nada, porque tampouco hai nada de valor.